O importe para executar o novo auditorio de Ribeira ascende a 3.600.000 euros. Esta contía, notablemente superior aos 2,5 millóns previstos inicialmente, obrigará a solicitar unha liña de crédito necesaria para cumprir os prazos que establece a concesión de fondos europeos. Diversas causas motivaban que posiblemente o que era o importe do auditorio fora superior ao previsto inicialmente. Efectivamente, isto é así. O precio dese auditorio ronda os 3.600.000 euros e, polo tanto, iso exige que teñamos que pedir o que é unha liña de crédito para sufragar aqueles cartos que, chegado o momento, non se poderán sufragar directamente polos fondos europeos. Hai compromisos das consellerías, con algunhas xa firmamos algún protocolo e próximamente algún convenio, pero queda o compromiso da Diputación e Consellería tamén de Cultura, que fan que, que esa liña de crédito sea imprescindible para algo que é básico en fondos europeos e que se tramite no tempo necesario. A previsión do Executivo licitar a obra a mediados de decembro, co que os traballos poderían dar comezo durante o primeiro semestre de 2020. A través desta liña de crédito que conseguimos é que este mismo ano se poda licitar esa obra, co cual, pois, evidentemente, vamos a ir en plazos de entrega. Para poder licitalo facía falta, digamos, esa liña extraordinaria de crédito que é a que propoñemos ao Pleno, non? Se as obras avanzan ao ritmo previsto, o novo auditorio poderá estar operativo para o Nadal de 2021.